A Xunta colabora coas entidades locais galegas cun programa que incentiva a contratación de mulleres vítimas da violencia de xénero dotado con 2 millóns de euros. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, mantivo esta mañá unha reunión co presidente da FEGAN, Alfredo García, onde abordaron varias das medidas a poñer en marcha o abeiro do Pacto de Estado contra a violencia de xénero. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, mantivo esta mañá unha reunión co presidente da FEGAN, Alfredo García, onde o vicepresidente lle trasladou que o goberno galego vai por en marcha este ano un programa de cooperación coas entidades locais para a contratación directa de mulleres vítimas de violencia de xénero, dotado con 2 millóns de euros. No marco da reunión na que tamén participaron a secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella, e a directora xeral de Administración Local, Marta Fernández Tapias, avanzouse tamén para este ano de xeito novidoso que a Xunta engade unha nova liña de axudas por importe de 800.000 euros para que os concellos leven a cabo programas de sensibilización, información e difusión sobre igualdade e prevención da violencia contra as mulleres, priorizando que faga especial incidencia no ámbito rural. E hai dúas medidas novedosas que lle queremos transmitir ao presidente da FEGAN, aparte das que quedan plantexar os concellos e das que podamos desenvolver durante o ano, pero xa queremos empezar o ano con dúas medidas importantes. Unha dirixida a facilitar a través dos concellos a contratación de mulleres vítimas de violencia de xénero, e vamos a dedicar 2 millóns a un programa que permita que os concellos, para diferentes servicios municipais, poidan contratar a mulleres que teñan a condición de vítimas de violencia machista. Sempre decimos que hai que axudar as vítimas, e logo hai que facelo de moitas maneiras. Creo que unha fundamental é darlles unha saída que poidan empezar unha nova vida, e para empezar unha nova vida moitas veces a independencia económica que dá poder traballar, a parte de outras moitas cousas que supón poder ter un traballo, creemos que é fundamental. Por lo tanto, os concellos son unhas vías idóneas, o noso entender, non as únicas, pero de logo sin as máis idóneas para coñecer os casos, para facilitar ese traballo en proximidade de mulleres que iban ao propio concello. Por lo tanto, vamos a dedicar 2 millóns a ese programa. E tamén vamos a dedicar casi 1 millón de euros, concretamente 800.000, a facer unha campaña de sensibilización que vai ter moitos aspectos, e se vai facer por moitos canles, pero sempre tamén a través dos concellos, precisamente aproveitando eso, que están moi próximas ao territorio, moi próximas aos veciños e veciñas. Seguindo esta liña de colaboración entre Xunta e concellos, que este ano está moi reforzado polo desenvolvemento do Pacto de Estado, dáse a continuación coa orde de axudas aos concellos galegos en materia de igualdade para fomentar a conciliación, promover a igualdade e para contribuir ao mantemento de centros de información á muller que conta cun orzamento de arredor de 5 millóns de euros. Nesta liña, a Xunta continúa desenvolvendo medidas ao abeiro do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, considerando un dos temas centrais do goberno galego para este ano, no que todos os departamentos están involucrados. A Xunta dispón de 8 millóns de euros anuais para desenvolver o Pacto de Estado, os concellos 1,2 millóns de euros. Polo que, segundo indicou o vicepresidente, agora é preciso sumar e non duplicar. O goberno galego, inda que os concellos reciban fondos directamente procedentes do Estado, incrementa as achegas aos concellos para fomentar a igualdade e loitar contra a violencia, e pon en marcha novas medidas, como máis información en igualdade na EGAP, que beneficiará tamén ao persoal da administración local.